O BNG considera que a suba anunciada de 4% para as portaxes tanto da P9 como da P53 é inadmisível. Particularmente nunha autostrada como a do Atlántico que debería ter finalizado a concesión no ano 2013 e hai que lembrar que existe un informe da Unión Europea que declara ilegais as prórrogas de 10 anos dun goberno de Felipe González é de 25 anos dun goberno de eh, Aznar, por lo tanto, eh hoxe a P9 debería ser xa unha autostrada libre de peaxe, como son por certo todas as autostradas do Estado Español da súa época que finalizaron a concesión aos 40 anos en canto no caso eh, da autostrada do Atlántico se prorrogou durante 35 anos até o ano 2048 que resulta inaceptável unha discriminación ao noso país e unha carga para todos os usuarios e usuarias mesmo tamén para as empresas establecidas no eixo atlántico que ven eh, minguar a súa competitividade polos custos que lle supón en eh, logística. Por tanto, o Bloque Nacionalista Galego continúa reclamando que se poña fin á concesión, que a P9 pasa a ser unha autostrada libre de PH e, en todo caso, eh, rexeitamos esa subida de 4%, porque, por moito que se xa metada de reclamada por Audasa, sigue sendo unha auténtica barbaridade nun contexto como este de crise social e económica, É mesmo eh, pois un agravio comparativo co que o propio Estado, a través da empresa estatal de infraestructura de transporte terrestre, SEIT, fai con eh, autostradas que xestiona, por exemplo, na contorna de Madrid, que levan conxeladas autostradas as portaxes desde o ano 2018. Portanto, basta xa de discriminar o noso país, o goberno español ten que cumprir dunha vez por todas os seus compromisos e conxelar neste caso as peaxes da AP-9, tamén da AP-53 e pasar a liberar de peaxe a poñer fin á concesión da autostrada do Atlántico.